O emblema da peregrinación era unha cuncha de vieira, relacionada en tempos clásicos coa deusa Venus. Unha fermosa lenda explícanos por que se impuxo, ata o punto de que todos os peregrinos a pretendían na súa capa e levábana de volta a casa. E os artesáns empezaron a fabricalas en distintos materiais como o chumbo ou o aceveche. Hai moitas lendas en torno á cuncha de vieira. Unhas din que, celebrándose unha gran festa de boda nunha praia da costa galega, cando un cabaleiro caeu á auga coa montura, estando a punto de afogarse, invocou ao apóstolo. Este fixo que saíra san e salvo do embravarecido mar cuberto completamente de vieiras. Outras aseguran que ao ser desembarcado o corpo do apóstolo ao chegar dende o porto de Jaffa, cubriuse completamente de vieiras como un fermoso sudario que ocultaba a forma do féretro.